lesión na que a semana pasada. Que lle pasa? O viernes pasado nunha tarea de finalización notou aí un pinchaciño, ten unha sobrecarga, unha pequena roturiña e ainda non vai estar para esta. Bueno, toca o Noia, non sei se durante a semana é unha semana especial por feito de ir a un equipo onde xa conoces xente, onde xa estuveches. Bueno, é unha semana máis, ao fin e ao cabo, é unha jornada máis na que temos un enfrentamento contra un rival que está pelexando pois, por acadar un objetivo distinto ao noso, que é o da permanencia, pero que xa temos a experiencia do viaxe en verán na Copa de Deputación, que perdemos ali 1-0, nos puseron un partido moi complicado, o partido da ida aquí en San Lázaro, que tamén fixeron un moi bo partido, e penso que volve a ser un encontro contra un rival que a priori pois que non ten nada que perder e sin moito que ganar. Bueno, que destacarías un pouco do equipo do Noia? Bueno, pois o primeiro iso, que creo que é un equipo que, como te acabo de dicir, que ten moito que ganar e pouco que perder. Iso fai que xogue dunha maneira, pois, o mellor un pouco máis solta, por dicirlo así, non con tanta presión, porque a priori, pois, os que temos a balanza ao noso favor por nome e clasificación somos nós, eso resta de expresión a eles. Despois é un equipo que a chegada de pose nesta segunda volta é un equipo que cambiou un pouco a súa maneira de xogar, xa non expón tanto, basase sobre todo na fortaleza defensiva e despois fixo fichajes con experiencia na categoría que veñen un pouco a complementar o que xa tiñan ali con xogadores como Dani Conde, Pajarillo, John ou Hugo e Ferreiro. Bueno, toca outra vez o partido desde a grada. Non sei se se sufre moito, como... Sí, sufrese máis na grada que no banquillo, evidentemente, pero bueno, eu firmo ter nestes dous próximos partidos os mesmos resultados que nos dous anteriores que tuven que ver desde a grada. Non coincide da mesma maneira, o primeiro partido fora da casa, contra un rival dos de abaixo, como naquele momento foi o Laracha, e despois o seguinte na casa contra o Ourense, que daquela pois fora o Vilalbés. O mismo queda outra vez. A xente que está no banquillo sabe perfectamente as ordes que se teñen que dar, o tipo de partido que queremos que se dé, e a partir de aí pois estou moi tranquilo porque o corpo técnico somos todos e igual que non este eu, que as ordes van a chegar ao campo igual. Dicía esta semana Tomás que, bueno, falando estas alturas, quizás desde o principio de Liga non non acabar primeiro non sería un fracaso, pero bueno, que ahora mismo que quizás sí, compartes un poquinho esa exigencia, esa visión. Eu a palabra fracaso a min non a valoro. Si sería unha decepción despois de estar tanto tempo aí. Creo que coñecedes o meu discurso e a realidade, levamos semanas falando do mismo. O difícil non é chegar, o difícil é manterse, levamos moitas jornadas nesa primeira posición, todos os partidos que vamos a xogar daqui a final de temporada son doblemente difíciles para nós, primeiro porque os rivales contra os que xogamos van a salir o 200% por xogar contra o Compostela, ainda por riba teñen ou se están xogando cousas importantes, neste caso no tramo que queda pois a permanencia na categoría, e por último, pois para nós mesmos, porque manter esa primeira posición sempre é unha responsabilidade. Non sería un fracaso, pero bueno, vamos a poñer toda a carne no asador para acabar primeiros, porque sabemos o que nos pode axudar de cara ao que ven o rematar a tempada. Si sería, pois, bueno, un pau, unha decepción, pero non o valoramos. Pensamos en acabar primeiros e vamos a traballar para iso. De todas formas, que os propios xogadores falan así, porque é algo positivo que fala da autoexigencia que les mesmos se impoñen, a pesar de ser un grupo novo. Sí, sin duda. Eso é algo que este ano o equipo deu ese paso adiante, ten esa propia autoexigencia,
pese a ser un grupo moi sólido. Tamén esa frase que saliu pois, no teu diario precisamente como portada ou como título da entrevista a Tomás, tamén a pude utilizar eu para arengar o grupo dicindolles que a palabra hai que mantela e hai que ser consecuentes co que se di. Si todos somos consecuentes do que nos estamos xogando, da importancia que ten acabar de primeiro, pois non vale dicilo de boquilla e despois no campo non demostralo. Por lo tanto, unha doble exigencia para nós. Bueno, esta xornada podedes dar un pequeno paso que, bueno, vos queredes o liderato, pero xa incluso se podería certificar o playoff, bueno, quizás que é o primeiro objetivo. O primeiro escalón. E matemáticamente, ademais. Ese é o objetivo que temos esta semana, tal cual o acabas de dicir. Imos semana a semana, levamos moitas semanas así, 33 con esta, e creo que sería, bueno, o primeiro éxito da temporada, a falta de 5 xornadas, pois finiquitar ou ter xa listo o playoff. Despois saberemos si primeiro, segundo, ou o que, pero creo que sería o primeiro éxito da temporada. Entonces, para nós é un objetivo claro, o desplazamento a Noia, ao San Lázaro de Noia, é vir cos 3 puntos, con ese primeiro objetivo, ese primeiro éxito a nivel colectivo acadado. La mejor lectura de todo é que son 4 puntos, que es una diferencia importantísima. No sería una diferencia importante en la octava jornada, pero ganando 6 partidos, 4 puntos es lo mejor que tiene Compostela en este momento, ¿no? Sí, a ver, está claro que cada vez que quede una jornada menos y mantengamos ese margen de puntuación va a ser muy positivo para nosotros. Además, es importante este partido para nosotros, primero para mantenerlo o aumentarlo, después dependerá de lo que pase, y después quedando 5 jornadas tenemos 3 en casa y 2 fuera, y nuestro rival, bueno, más próximo, en este caso el Bergantiños, tiene un final en esos 5 últimos partidos al revés, 3 fuera y 2 en casa, también contra rivales que se están jugando mucho. Por lo tanto, ya te digo, todo lo que sea una semana más manteniendo un margen de esos 4 puntos como mínimo es muy positivo. ¿Qué Compostela veremos ahí? ¿Va a buscar el partido desde el principio? Sí, yo quiero ver, y así lo trabajamos y así lo expresamos a lo largo de la semana. Tenemos que volver a ser el Compostela de antes de Areas fuera de casa. Llevamos en las últimas 3 salidas empezando perdiendo, cuando antes éramos un equipo que no nos hacían gol fácilmente y que éramos capaces de ganar los partidos por hacerlos largos y mantener esa solidez defensiva y por ser valientes. Está claro que nuestra propuesta fuera de casa se basa sobre todo en el rigor defensivo, pero sabemos que el rival que nos vamos a encontrar este fin de semana seguramente utilice el molde del partido de Copa Diputación, con el que salió 20 minutos muy enchufado, se puso por delante y después se puso a defender la renta, y el Noia que nos encontramos aquí en San Lázaro, que también se puso por delante pronto, aunque aquí nosotros fuimos capaces de darle la vuelta. Por lo tanto, tenemos que entrar con las orejas de punta, máxima concentración, y que no nos metan gol ellos de primero, porque después nos va a costar mucho. ¿Algo más? Ainda no. Por ahora. Sí.